Para apoiar as vítimas e para que os maltratadores non saian impunes, dúcias de persoas concentráronse esta mañá no Grove para amosar a súa repulsa á violencia machista. Os veciños da localidade acudiron á chamada de apoio á súa veciña atacada na súa propia casa polo seu exmarido. A pesar do mal tempo e de ser convocada con pouco máis de 12 horas de antelación, o acto serviu para escenificar a unión de toda unha vila contra o ocorrido pasado mércores. A gravidade do episodio vivido aquí no Grove, pois creo que nos fai que todos os veciños e veciñas con unha sensibilidade que caracteriza a esta sociedade de aquí do Grove, pois ante un acto cometido aquí no Grove responda como hoxe. Na concentración gardaronse 5 minutos de silencio en apoio á víctima. Tamén se deu lectura a un manifesto no que se reclamou un cambio na sociedade e tamén máis contundencia contra os agresores. Estamos cometendo un erro e eu creo que tanto desde a vida política, xudicial e de todos os poderes públicos e de todos os estamentos públicos temos que reflexionar. Somos os primeiros que temos que mandar unha mensaxe moi clara en que existe unha realidade que é a violencia machista e que temos que poñerlle freo. E isto é un traballo entre todos. Para iso hai que cambiar a sensibilidade. Hai que fixarse máis no maltratador e menos nas vítimas. Na concentración tamén participaron representantes do Soño de Lilith. Dende o colectivo feminista denuncian que o que falla é o sistema. Non están funcionando as ordes de afastamento, o que decían anteriormente que é necesario que non só que se endurezcan as penas, senón que se sigan, e para eso precisamos medios, como levamos anos reivindicando, precisamos que se invirtan cartos, que exista un pacto de Estado no que se estén cumprindo o que realmente se pon ali. E o certo é que neste caso algo fallou. A vítima seguira todos os pasos, pero ainda así o seu agresor conseguiu en parte o seu obxectivo. Ela dou todos os pasos que a lei e a xusticia lle marcaron. Ela denunciou, ela tiña orden de afastamento, ela cambiara a pechadura da porta, ela cambiara o número de teléfono, ela seguiu todos os pasos. A Garda Civil investiga agora como a súa exparella foi quen de facerse cunha copia das chaves da vivenda situada na rúa de Castelao.